Hai moito tempo, nas verdes e misteriosas terras de Galicia, existía unha lenda que falaba dun ser máxico chamado Amoura. Esta lenda foi transmitida de xeración en xeración entre as familias e os veciños da comarca, e falaba dun espírito que vivía nos bosques profundos e nas sombras da noite. Dicíase que Amoura era unha criatura de gran beleza, co pelo escuro como a noite e os ollos brillantes como as estrelas. Pero a súa beleza ocultaba un tráxico destino, xa que fora condenada a vagar eternamente polos bosques como castigo por un amor prohibido na súa vida mortal. Nun resplandor prateado. Cantaba melancólicas cancións que resonaban no vento, e a súa voz era capaz de enfeitizar a quen se escoitaba. Os que se aventuraron a seguir a súa canción foron arrastrados ao fondo do bosque, onde se perderon para sempre. Porén, os que foron o suficientemente astutos como para resistir o tirón do seu canto, tiveron ocasión de presenciar un acto de bondade por parte da Moura. Dicíase que podía outorgar protección aos braseiros perdidos, guiándoos de volta aos seus fogares coa súa luz suave e máxica. Pero esta xenerosidade era rara, e só era concedida a aqueles que demostraban humildade e respeto pola natureza.
historia da Moura serviu de advertencia e de lección sobre a importancia de respetar a natureza e os seus misterios. Co paso dos anos, esta lenda pasou a formar parte do folclore galego, recordando a senta precaución e o respeto á hora de entrar nos bosques e explorar os lugares máis salvaxes da terra. Aínda hoxe, a lenda da Moura perdura nas conversas dos galegos e algunas aseguran sentir a presenza desta enigmática criatura nas noites de lúa chea. Se é un conto de medo ou un conto de advertencia, a lenda da Moura segue sendo unha parte querida e engaiolante do rico patrimonio cultural de Galicia.